En Aguiño continúa o enfrontamento polo Banco Marisqueiro do Carreiro. Mariñeiros de Aguiño decidiron faenar esta mañá no lugar onde ian traballar os navalleiros de Ribeira. O problema, en troques de solucionarse, recrudécese. Os mariscadores de Aguiño preparan xa unha nova manifestación para o 23 de xuño. O conflito aberto entre as cofradías de Aguiño e Ribeira pola extracción da navalla no Banco Marisqueiro do Carreiro está lonxe de solucionarse. Os navalleiros de Ribeira retomaron onte o traballo na zona, custodiados por dúas embarcacións da Garda Civil, unha xornada na que reinou a normalidade. Mais esta mañá os navalleiros de Ribeira atopábanse con unhas 40 embarcacións de Aguiño faenando no lugar, polo que decidiron ir traballar á ladeira en Corrubedo. A situación está revolta. En Aguiño non aceptan a cesión de 9 metros ofrecida por Ribeira. Consideran que no mar 9 metros non son significativos. A situación está máis ou menos igual. Ayer viñeron os de Ribeira a traballar aí a zona esta conflictiva, a nosa zona que consideramos nós, nós pois fomos a traballar tamén aí, as nosas artes, co que nos correspondía, fomos aí, fondeamos aí, os de Ribeira pasaron medio de largo e foron para outra zona a traballar. Non houve ningún problema, non? Non, nin agora, nin antes, nin nunca. Nós non queremos problemas. Cando andan falando por aí por outro lado en outros medios de que parece que queremos follón, nós non queremos follón nin problemas. Nós de feito estamos predestinados, se non é este ano, dentro de 10 ou 5 ou 20, estamos predestinados a traballar xuntos, porque somos do mesmo ayuntamiento. Nós non somos os malos da película, como algún promete. Nós simplemente loitamos por o noso. Non aceptamos porque, hai que miralo do que é de sentido non solamente no mar, en terra. En terra 10 metros igual dan para facer o que é unha línea, un rego de coles ou de patacas, pero é que nós estamos falando dunha línea do mar. Unha línea do mar, para quen entende un pouco de mar, é máis extensa. E unha línea do mar estamos falando que 10 metros é o que ocupa unha lancha de eslora. Como comprenderase, o que é o espacio dunha lancha non é moi aceptable. Que faría falta para que chegarades a un acordo? Todos os acordos sempre son igual. Hai un acordo cando as dúas partes se involucran. Se as dúas partes teñen algo que aceptar ou algo que ceder, entonces sí hai acordo, pero cando por unha das partes non hai maneira de poder aceptar, pois entonces sempre estamos no mesmo debate. En Aguiño están molestos ante a volta á faena dos ribeirenses na zona en conflito. Opinan que se debía chegar antes a un acordo e continuar coas negociacións. Vamos a ver, molestar molesta. Eu sei que logo, por exemplo, pois neste caso que a Consellería que lle dou permiso, pois parece ben, pero eu tamén quería agarrar que eles tamén, que a xente que tamén que entender un pouquiño, porque a veces tamén parece que é darlle risa da xente logo, non? Porque somos mariñeiros e todos sabemos o que hai. Entonces, que veñan agora aquí unha zona que estamos nós cuidando desde tanto tempo, tratando logo de que vai a mellor a cousa para que haga posto de traballo todo eso, e que veñan eles para aquí logo como que ande ríndose logo diante da cara, pois entonces é o que caldea a xente, entendes? Porque ninguén se vai meter na casa de ninguén, e se veñan agora así, pois é o problema que hai. Ademais, consideran exagerada a presenza de varias patrullas da Garda Civil no porto de Aguiño esta mañá e 2 lanchas da Garda Civil onte no mar. Fatal, fatal, porque parece que non está tratando de delincuentes. Guardia Civil no mar, asunta, os aquí 2 coches da Guardia Civil, parece que nos están intimidando, parece que, o primeiro que se mova, que vamos a caldear. Eso tampouco non se trata así, As opinións da xente, ou a confianza, hai que ganar, pero de outras maneiras. Non así, non avasallándolo. O de onte, por exemplo, no caso de onte, foi un pouquiño exagerado para a nosa forma de entender. Onte foron traballados de Ribeira, non sei se dicir trouxeron con eles, pero sí estaban ali, a Guardia Civil, imagino que cumplindo o seu traballo, claro, pero estaban ali, a patrullera, o que a lancha grande da Guardia Civil estaba no medio da playa, e despois estaban 3 coches patrulla con xente por terra. Non sei, parecía que era como un atentado terrorista, pero bueno, por decir así un pouco ao salvaje, pero bueno, nós esperamos e creemos e estamos seguros ademais de que estaban cumprindo co seu traballo e non era máis que con ánimo de que non houbera problemas entre nós. Os mariscadores de Aguiño consideran que a Consellería do Mar tiña que tomar as rendas deste asunto e non deixalo entre as cofradías, dado que esta situación enfronta a veciños e amigos. A opinión dos mariscadores que daqui da Cofradía de Aguiño, pois está caldeada, por non dicir canto logo, sobre o que nos está facendo. Entonces, pois o único que pediremos, pois antes de que vayan os males a maiores, porque, como falaba aquí antes un compañeiro, vale máis a vida humana que a toda a navalla do mundo. Entonces, desde aquí, pois pedirlle á Consellería de Pesca que trate de resolver este problema.
A súa situación é que a delegada da Xunta fixo unhas medicións aí que nós non estamos de acordo. A parte ese cacho que nos están sacando, estuvémoslo coidando, vigilando e todo o rollo, e ora así dunhas pa outras que non lo saquen non nos parece ben. E máis a nosa cofradía leva máis de 10 anos solicitando permes da navalla, ben sempre denegado porque estaba sobreexplotado, que non había recurso, e ora aí nese cacho que ir a meter máis de 70 embarcacións, que veña aquí e que mo explique. A Consellería pedimos o que lle pedimos desde o principio. Eles foron os que empezaron a ter unhas medidas distintas tanto dunha vez como da outra, e nós o que queremos é intentar acordar con Ribeira e con a Consellería e con quen faga falta, pero quedar máis ou menos o que son os lindes como estuvamos desde o ano 73. Xa non falo solamente de líneas, falo de históricos. De momento, dende a Confradía de Aguiños xa se preparan para posibles movilizacións, polo que solicitaron permiso para manifestarse o 23 de xuño en Santiago de Compostela. De non solucionarse o conflito antes desa data, realizarán a movilización. Afirman estar dispostos a continuar co diálogo. Non están rotas, as negociacións sempre están abertas. Sempre que poda haber por as dúas partes diálogo e que queran falar, sempre vai haber diálogo. Nós, xa che digo e volvo a repetir, nós sempre estaremos e estamos de acordo con arreglar. Dende a Cofradía de Ribeira prefiren manter o silencio, non quixeron facer declaracións sobre o acontecido.